Que indecencia, que tristeza, que falta de capacidade democrática, que vergonza. Que descoñecemento da historia e que profundidade ideolóxica tan lamentable acaba de expor no que acaba de decir. O gallá xamais lle pase a vostede nin a ninguén que pensa como vostede o que lle pasou a xente que loitou pola democracia neste país. Lo dice unha organización política que procede daquelas que tiveron que marcharse á clandestinidade e daquelas que fomos educadas con vivencias, sufrimento e tristeza por non poder enterrar a moitas persoas con respeto que merece. O gallá xamais sufra vostede o esquecemento ás veciñas e os veciños de Pontareas víctimas da ditadura franquista. O gallá que ninguén que pensa diferente a como penso eu sufra a violencia e o esquecemento. O gallá xamais volva a suceder Miguel Ángel Blanco, xamais volvan a suceder víctimas inocentes do terrorismo. Pero o que vades a votar hoxe é unha indecencia. O vos argumentario é deshonesto e o vos argumentario o que fai é dicir claramente xamais condenastes o franquismo, agora tes a oportunidade para facelo na Casa Soberana do Pobo en condenar ao franquismo, en condenar as prácticas dictatoriales, en condenar o sufrimento de veciños e de veciñas. Creo que todo o mundo ten unha relación coa morte especial, porque nos fai recordar, porque nos fai ter claras as nosas raíces e porque nos fai demostrar que a vida ten certo sentido. Se está facendo largo, pero non vou a parar. Así me cortedes o micrófono. Porque isto é o máis importante. Para poder discutir o concreto, para poder discutir das necesidades hai que facer xustiza e reparación. O dice o fillo, o neto, o bisneto de persoas que loitaron pola democracia. E xo digo con lágrimas nos ollos por todas aquelas persoas que sufriron a represión franquista. Porque mentras vos fostes fundados por ministros franquistas e tedes a oportunidade de rectificar e non o facedes, nós somos fillos, fillas, netos e netas de persoas que siguen nas cunetas. E vostede e o vosso partido político o que acaba de facer hoxe aquí é un acto de indecencia máis grande que pode ter unha organización política, que é o esquecemento da memoria e da reparación. E eu digo así porque confío plenamente no seu perfil municipalista. O gallá rectifiquedes e votedes a favor desta proposta, porque creo, honestamente, que no profundo da idea sabedes que de xustiza, de memoria e de reparación.